Seguimos co cálculo de probabilidade, o modelo estadístico do comportamento de aleatoriedade. Unha vez comentados os primeiros conceptos básicos, como o experimento aleatorio, que é o fenómeno que estamos estudiando, se paso a mostrar que son todos os resultados posibles dese fenómeno, no caso estudiamos algúns subconxuntos, que son os que denominamos sucesos. Seguimos agora co que nos interesa deses sucesos. As características da aleatoriedade impídenos facer predicións exactas sobre o que vai pasar no futuro con este experimento aleatorio, que resultados van a ocorrer. Non sabemos que sucesos van sair e cales non, pero que podemos é dicir a certeza coa que esperamos que eses sucesos ocurran, se imos estar máis seguros de que van a ocurrir ou menos. Eso imos saber porque imos medir cunha función matemática que se chama probabilidade. Probabilidade é unha función que nos di como de seguros estamos de que algo vai pasar. Entón, unha función matemática que se encarga dentro do modelo de aleatoriedade de medir a certeza que temos do que vai a pasar. Como se construen as probabilidades? En que se basa os valores que asignan? Básanse en distintas características según os enfoques que se teñan en conta. Cada enfoque ten as súas particularidades e as súas situacións para aplicar. Comenzaremos dentro delas o que se denomina a probabilidade clásica. A probabilidade clásica solo se pode aplicar en aquelas situacións, en aquelas exposicións muestrais nas cales todos os elementos teñen a mesma probabilidade. Todos os sucesos elementais teñen a mesma probabilidade de ocorrer. Un espacio muestral que se denomina equiprobable. Por exemplo, se lanzamos un dado ben feito, cada unha das caras ten unha probabilidade equivalente ás demais. Sempre que se dá esa situación, podemos calcular a probabilidade con este cociente. Dividimos o número de casos favorables entre o número de casos posibles. O sea, o número de elementos do suceso do cal queremos calcular a probabilidade entre o número de elementos totais do espacio muestral. Como exemplo, temos o suceso par. Cal é a probabilidade de que ocorra? Número de casos favorables, 3. O número de resultados pares. Número de casos posibles, 6. O número de casos que ten o espacio muestral. Probabilidade de que ocorra par, 1 medio. 0,5. Ese é o valor que lle asigna a probabilidade clásica a probabilidade de que sea par nun lanzamento dun dado. Equivale de que o número de veces que sae par vai ser aproximadamente a metade do número de veces que lancemos. É o que se espera. Que pasa? Que a probabilidade de sacar un número maior que 5. Só hai un caso favorable. Sacar 6. E 6 posibles. Probabilidade, un sexto. Vai resultar que é menos probable que saia par. Vai pasar menos veces que saia máis de 5 que saia par. Eso é que nos está dicindo a probabilidade clásica. Número de casos favorables entre o número de casos posibles. Ben, entón, que pasa en aquelas situacións nas que non existe equiprobabilidade, na que pode haber sucesos que teñan probabilidades diferentes? Podemos, por caso, nunha asignatura aprobar e non aprobar raramente teñen a mesma probabilidade, dependerá da dificultade, pero o normal é que a probabilidade de aprobar sea máis grande que a de non aprobar. Entonces non nos vale probabilidade clásica, porque só lle daría unha probabilidade de 0,5 a calquera das dúas opcións. Entón hai que enfocarlo de outra forma. Por exemplo, nunha clase de 10 alumnos, fixen unha simulación, 7 cursos con 10 alumnos e a probabilidade de suspender de 0,45. Entonces dame estes resultados que significan un mínimo de 0,3 de frecuencia, 3 de 10,
e un máximo de 0,7, unha oscilación de 0,4. Fixen un experimento con 100 alumnos, o mínimo 0,36 e o máximo xa se quedou en 0,53. Xa hai unha diferencia menor, vaise reducindo a variabilidade. Con 1000 o experimento xa se queda sempre por encima de 0,4 e sempre por debaixo de 0,5. Vaise aproximando o valor real co que se fixo a simulación. Iso é a base da probabilidade frecuentista. Repetir un experimento un número alto de veces e ver cara a que valor se aproxima a frecuencia relativa de éxitos. Probabilidade de aprobar, repetir moitas veces os exames en moitos cursos diferentes e ver cal é a frecuencia relativa cara a que tende eses resultados. Isto que se denomina probabilidade frecuencialista, valor que tende a estabilizar a frecuencia relativa debido á lei de estabilidade das frecuencias. A lei de estabilidade das frecuencias é o que se vía con ese experimento, que canto máis repetíamos o experimento, máis cerca estábamos da frecuencia relativa, da probabilidade real. Ben, este concepto de probabilidade frecuencialista pode facer sempre que se pode repetir un experimento, pero non sempre vai ocorrer. Poñamos por caso, por exemplo, probabilidade de que o Celta gañe a Liga, ou o Atlético de Madrid, probabilidade de que en Jaén atopen petróleo, ou na Guaiana, probabilidade de que os recortes melloren a economía. Son situacións que non son equiprobables. Non todos os equipos teñen a mesma probabilidade de gañar a Liga. E ademais non podemos repetir a Liga un número alto de veces nas mesmas condicións. Por lo tanto, nin a probabilidade clásica nin a probabilidade frecuencialista teñen sentido para estas situacións, para estes casos. O mesmo para petróleo, Jaén hai un. Non podemos perforarlo 1000 veces en condicións aleatorias para dar unha probabilidade. E así en calquera destes sucesos. Entón, insisto, non podemos aplicar nin a probabilidade clásica nin a frecuencialista. O concepto que se aplica neste caso é que se denomina probabilidade subxectiva. Grado de creencia de que ocorreu o suceso que estamos medindo. En principio, isto da subxectividade parece como moi pouco serio, moi pouco estrito, pero habitualmente esta elaboración, esta probabilidade básase en criterio de expertos. O grado de creencia é unha persoa que coñece o tema di en función da información que ten a probabilidade que considera de que ocorre. Ese sería o criterio real ou a forma real de dar unha probabilidade subxectiva. Simplemente indicando en función da información que se posúe cales e das características cal é a probabilidade que se pode esperar. Nestes tres tipos de probabilidade que miramos tiñan en común que asignaban unha probabilidade. Decían que valor era máis razonable para un suceso que estamos a estudiar, tanto clásica, subxectiva e frecuencialista. Cambia a situación, cambia a forma do enfoque, pero as tres teñen esa mesma característica, dan un valor para a probabilidade. O cuarto enfoque é simplemente un enfoque teórico, non dá valor ningún, pero permite indicar que propiedades debe cumprir os valores asignados coas outras técnicas para que podamos estar falando dunha probabilidade, dunha función matemática que sea a probabilidade. Esta é a idea. O concepto de probabilidade axiomática é un concepto teórico. Non asigna valores, como xa dixen, senón que simplemente indica propiedades. Que propiedades ten que ter unha función
para que podamos considerarla como unha probabilidade. A probabilidade axiomática dinos que se temos unha función p que asigna números reais os elementos dunha colección de sucesos cumprindo unha serie de propiedades, esa función vai ser unha probabilidade. O sea, nós temos varios sucesos que habitualmente son todos os sucesos posibles dun espacio amostral e a función dalle a cada un deles un valor. Pode ser calquera destes métodos que describimos antes ou calquera outro. Se se cumpre o seguinte, entón temos que podemos usar esa función como probabilidade. Primeiro, para calquera suceso a súa probabilidade vai ser maior ou igual que a cero. A función p asigna solo valores maiores ou iguais que a cero. Xa teríamos un valor mínimo para a probabilidade. O espacio amostral asígnalle valor 1. Sempre nunha probabilidade, a probabilidade do espacio amostral vai valer 1. Se temos unha colección de sucesos que son incompatibles, o sea, a intersección entre cada par deles é o conxunto vacío, entón verifícase que a probabilidade do suceso unión será a suma de todas as probabilidades. Ollo, tense que cumprir esta condición, que a intersección dos sucesos sea o conxunto vacío. Entón, con estes tres axiomas, todos os valores da probabilidade son máis ou iguais que a cero, a probabilidade do espacio amostral, o suceso seguro, é 1, e que a probabilidade da unión de sucesos incompatibles é igual á suma de probabilidades. Esas son as tres características que definen unha probabilidade. Por exemplo, supoñamos o caso máis elemental. Lanzamos unha moeda e podemos sacar cara ou cruz. Este é unha colección de todos os sucesos posibles: suceso baleiro, suceso imposible, suceso seguro, espacio amostral, suceso solo cruz e suceso solo cara. Unha probabilidade dalle un número a cada un destes sucesos. Pode darlle, por exemplo, probabilidade de 0 o espacio baleiro, probabilidade de 1 a omega, isto é obligatorio por o segundo axioma, e probabilidade de 0,5 e 0,5 a cara e a cruz. Que teñe que cumprir? Primeiro, todos eles son positivos. A probabilidade do espacio amostral vale 1, xa está asignado, pero faltanos por comprobar que se os sucesos son disxuntos, a probabilidade da unión é suma de probabilidades. Por exemplo, o suceso cara e o suceso cruz son incompatibles. Se sale cara, non sale cruz. Se sale cruz, non sale cara. A probabilidade de cada un deles é 0,5. A probabilidade da unión de cara e cruz é igual á suma destas probabilidades. Pois realmente sí, porque a unión coincide co espacio amostral. Cara unido con cruz é o espacio amostral. A suma da probabilidade de cara e a probabilidade de cruz é 0,5 máis 0,5, 1, que coincide ca probabilidade da unión. De acordo? Cumprirías os tres axiomas. Eses valores que asignamos son unha probabilidade. Ben, esta é a probabilidade habitual no xogo da moeda, cando é unha moeda normal, equilibrada. Entón representa a realidade. De todas formas, ao concepto matemático de axioma non lle importa a realidade, simplemente importalle que cumpre os axiomas. Se usades estes valores, probabilidade de cara 1, de cruz 0, cambiando, tamén é unha probabilidade, tamén cumpre os tres axiomas. Desde logo son todos máis iguais que a 0 e a probabilidade do espacio amostral sigue sendo 1. Podedes unir cada par deles disxuntos
dá igual a probabilidade da unión e suma de probabilidades. Isto sería o caso dunha moeda con dúas caras. Pero insisto, simplemente a probabilidade axiomática interesa que se cumplan as probabilidades, non que reflitan a realidade. A nós, cando traballamos con probabilidades, sí, porque nos analizamos casos reales. Queremos que a probabilidade sea un reflexo do que existe na realidade. Pero de todas formas, matemáticamente, iso é indiferente. De acordo, que hai outra situación que dá lugar a unha probabilidade. Estas propiedades que desarrollamos axiomáticamente van dar lugar a diferentes propiedades. Digamos, son a base, a partir da casa van desarrollando diferentes tipos de propiedades que nos axudarán a aplicar o concepto de probabilidade a diferentes situacións. Probabilidades serán, por exemplo, probabilidade da unión, da intersección. Se unimos dos sucesos, cal é a probabilidade do suceso resultante? O mismo para a intersección. Igual para o suceso seguro, que xa sabemos que é 1 porque é un axioma, para o suceso, probabilidade do suceso imposible ou probabilidade do suceso complementario. Vamos ir vendo agora algunhas destas probabilidades, as máis básicas, as que usaremos nesta materia. A primeira delas, a probabilidade do conxunto vacío é sempre cero. A probabilidade do suceso imposible é sempre cero. Se imposible non vai ocorrer nunca. Pódese demostrar matemáticamente que se cumplen os axiomas de probabilidade, isto tamén se vai cumplir. Pero digamos que non o faremos nesta materia. Simplemente comentarvos que isto é algo que vai ocorrer sempre. O conxunto vacío non vai ter probabilidade, o cal ten sentido, posto que se un conxunto que non ten elementos non vai ocorrer nunca. Tenemos a seguridade de que non ocorre, por lo tanto, a probabilidade de que ocorra cero. Iso é o que implica este resultado. Despois, se temos dos sucesos, o primeiro deles incluído no outro, contido estrictamente, entón vai se cumprir sempre que a probabilidade do contido é menor ou igual que a probabilidade do que o contén. Iso podese visualizar así. Se A está contido dentro de B, as áreas representan as probabilidades. O lógico é sempre que a probabilidade de A sea menor ou igual que a probabilidade de B, posto que está representada por unha área máis pequena. Non é unha demostración, pero é unha forma de visualizarlo con diagramas de Venn. De acordo? Despois, como consecuencia, un corolario, consecuencia desta propiedade, dado que todos os sucesos están incluídos dentro do espazo mostral, todos os sucesos terán probabilidade menor ou igual que a 1. Iso implica que xa temos un límite superior. Recordovos que por axiomática todos os sucesos son maiores ou iguales que a cero. Agora vemos que tamén son menores ou iguais que a 1. Por lo tanto, algo que se cumpre sempre. As probabilidades de calquera suceso son sempre números que están entre 0 e 1. 1 significa que ocorre sempre, 0 que non ocorre nunca, máis cerca de 1 significa que é moi probable que ocorre con frecuencia, mentre que máis cerca de 0 ocorre máis raramente. Entón, isto é algo que tendes que ter moi asimilado. É algo que se vos sae unha probabilidade por debaixo de 0 ou por encima de 1, tendes que saber que está mal. De acordo? Iso é, digamos, unha das verdades das ideas que debedes recordar en todo momento da estadística, que as probabilidades limítanse sempre entre 0 e 1.
Non hai probabilidades por encima de 1 nin por debaixo de 0. De acordo? Seguimos cas propiedades. Para un suceso calquera, a probabilidade do suceso complementario será 1 menos a probabilidade dese suceso. A probabilidade de complementario de B e a probabilidade de todo o que non está dentro de B. Vamos coa probabilidade dunha operación. Probabilidade de unión. Nós temos dous sucesos A e B. Unímolos. Eso é o que representa a unión. Un suceso A, un suceso B, a unión, toda a área azul máis claro. Entón, nese caso, a probabilidade do novo suceso é a suma das probabilidades menos a probabilidade da intersección. Ben, recordemos unha cousa, que aquí tamén se falaba de probabilidades da unión. Se a P de A unión B, aquí era P de A máis P de B, pero solo porque eran incompatibles. A súa intersección era o conxunto vacío. Se isto non se cumple, e en xeral non se cumple, a fórmula correcta é esta. Calculamos a probabilidade da unión dos sucesos sumando as probabilidades dos dous e restándolle a probabilidade da intersección. Por que? Consideremos, primeiro, probabilidade de A é o que está marcado unha vez esta área é a área esta da intersección. Probabilidade de B, a parte de B que non está en A, máis a parte da intersección, co cal estamos contando dúas veces a intersección entre A e B. É necesario restarlla para que se cumpla exactamente a probabilidade de A unión B. De acordo? Eso é a idea. Sumar A, co cal unha parte que sumamos vai estar tamén sumado en B. E finalmente restámoslle unha vez a intersección. Ese é o resultado. Entón temos xa a probabilidade dunha das operacións das que falamos con sucesos, probabilidade de unión. Falta a probabilidade de intersección, pero para dar a propiedade da probabilidade de intersección é necesario antes definir outros conceptos de probabilidade, que será no seguinte vídeo.